Estás pensando en que podes facer para mellorar a túa situación laboral? Cal é o sector que te interesa? Hostalería? Servicios socioculturais e a comunidade? Administración e xestión? Agraria? A Deputación de Pontevedra, coa cofinanciación dun 80% do Fondo Social Europeo, desenvolve o proxecto Labora 2020 para axudarche a mellorar as túas posibilidades de atopar un emprego. Aproveita as ferramentas que este proxecto ponga a túa disposición. Formación específica acreditada con certificados de profesionalidade. Prácticas non laborais en centros de traballo. Formación transversal e complementaria acompañada con titorías e orientación. Ademais, terás a posibilidade de percibir unha axuda económica para asistencia á formación. As empresas están buscando profesionais como a ti. Fórmate nas especialidades con máis demanda na provincia de Pontevedra. Docencia da formación profesional para o emprego. Dinamización de actividades de tempo libre educativo, infantil e xuvenil. Socorrismo en instalacións acuáticas. Actividades auxiliares de almacén. Limpeza de superficies e mobiliario en edificios e locais. Se a túa aposta é o traballo no sector agrario, fórmate en actividades auxiliares de conservación e mellora de montes. A túa vocación son os servicios ás persoas? Fórmate en atención sociosanitaria a persoas dependentes en institucións sociais ou no domicilio. Tamén podes formarte en xestión de chamadas de teleasistencia. Pensas que o teu futuro está na hostalería? O Certificado de Profesionalidade de Operacións Básicas de Restaurante e Bar permitiráche formarte nesta ocupación. Se non dispós dos requisitos formativos para acceder aos niveis requeridos nos certificados de profesionalidade, poderás realizar as competencias clave nivel 2: lingua galega, lingua castelá e matemáticas. Todo isto moi preto de ti, porque toda a formación se realizará en diferentes localidades da provincia de Pontevedra. As prazas son limitadas. Inscríbete xa na web depo.gal/labora-2020, no teléfono 926-804-100 coa extensión 40846 ou no correo electrónico labora2020@depo.gal. Podes seguirnos nas redes sociais coa etiqueta Labora2020. Lembra, o Fondo Social Europeo e a Deputación de Pontevedra invisten no teu futuro.